días a todas e a todos. Supongo un gran placer para min estar aquí no Ecuador desde este encontro do Plan de Mellora de Bibliotecas Escolares 2010-2011. Como sabedes, esta é a cita anual do colectivo de profesoras e profesores que coordinan as bibliotecas integradas deste programa da Consellería. Un programa destinado á renovación e actualización das bibliotecas dos centros educativos que están a dar resultados excelentes. Estes encontros supoñen unha verdadeira oportunidade para a renovación, tamén dos vínculos profesionais e para a actualización de coñecementos alrededor dos temas que vos ocupan. A gestión das bibliotecas, o aproveitamento dos recursos culturais ao servizo dos... Son experiencias en relación co libro, e sobre todo nos últimos non sei cantos anos, experiencias co libro para nenos e nenas. E min podía remontar moi longe a miña escoliña rural, que as escoliñas que había antes, que os rapazes ian á escola cando chovía, porque se non chovía ali que traballei na terra, e xa mestre enfermado, pois non había clases. Eu recordo que había unha biblioteca pequeniña, todas eran historias de santos e cousas desas que había na biblioteca, pero o caso é que a maestra, ao final, quédate un momento, e daba algún libro sempre, e levou para casa. Por el día había moito, ya 8 anos, 9, xa era, veu que lía, entón que gustaba de dar un libro para ele. En fin, pasaron moitas cousas. Despois meu pai tiña esta feita de correos e ahora iba e villa polo correo. Tanto é que eu, cando iba á escola 3 veces na semana, sempre viña a 6 km, 8 días, 8 de volta, con cartiro longo, para buscar o correo, que non levaba moito paso, para ir á escola despois. Entón, como descubrí mecanismos como para traer libros con reembolso, sin que supere na miña casa, eu quería libros con reembolso a unha editorial de Barcelona, de todo tipo, libros de todo tipo, sin ir moi de todo tipo. E entón escondíos entre as ripas da tellada, pegadas ao tellado, e descubriron aquel niño, e dixeron, perfecto, non, eu pido, non lles digo nada, cartos meus, ganados como fora, pero nada. Sí, normalmente era recogiendo por medio o grau de corvo nas ladreiras que venden na feira, cosillas esas pequenos ingresos. Bueno, gosto de videolibros con carmos. E meu pai dixo, non hai problema, sigue pidiendo yo, pero con moderación. Logo é libro. De certa maneira, eu he ido para ter libros, de certa maneira. Porque eu traballaba de los 16 anos hasta os 20, nos oficinas no aserradeiro local, tiña esa fortuna, claro, el dependía de mí, que era a única persona que podía estar na comarca, e eu dependía de que era o único lugar onde durante o estudio periódico xa tiña bastante que ler
cerca di essere después, descubro que hice mi migración, hago el jornalismo, publico el primer libro, después me voy a Noruega entonces está a partir de un congreso de migración galega, e a miña compañera mestre Alicia Miranda,